Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Do noso compañeiro no grupo cultural Nós, a xente do redor, Juan Manuel Casares Gándara, pódense dicir moitas cousas. Trátase de un exemplar empresario, tamén de un excelente escritor, unido todo isto ao seu demostrado amor pola súa terra. Mais un longo etcétera, pero eu hoxe só direi que me honro compartir espazo con un dos poucos persoeiros que, ademais de ser un mestre da palabra, dignifican ca súa presencia a política, o cual é un ben moi escaso nos momentos actuais. Hoxe porei voz a uns cuantos aforismos que no número 15 da nosa revista Juan Manuel regálanos, deixando que vos, coa nosa revista nas más, finalicedes a lectura deste magnífico traballo. Gracias, Juan Manuel. Aforismos de paixón. Despois de tantos anos, ambos os dous caeron na conta de que eran senllos agasallos da vida e comprenderon que amarse era a misión que tiñan encomendada. Vivir sen paixón é como pretender manter o equilibrio dando pinchacarneiros na escuridade ou a bordo dun precipicio. Devecía por todos os picos que non dera, e máis por aquelas apertas que ficaron órfas e desamparadas na metade do camiño. Adoro beber da copa da nosa paixón ata libala derradeira pinga do zumo que contén. Aquela muller adoitaba mandarlle cancións que espertaban as súas lembranzas e conseguían alentar o seu sentido da eternidade. A potencia do desexo é directamente proporcional á superficie de contacto entre dous corpos cando se bican. Vivo nunha continua procura da paixón, porque endexamais ninguén foi de quen de ensinarme a vivir de outra maneira. Grazas, Juan Manuel. Espero que, amigos, continuedes ca lectura destes magníficos aforismos que son realmente unha maravilla do pensamento humano.